Saúdos, hoxe temos con nos o Teniente Alcalde Alexandre Sánchez Vidal e con él imos a falar do proxecto Aurea Verde. Moi boa tarde, Alex. Hola, boa tarde. Foi unha proposta que levabades no programa electoral e agora que queredes facer realidade, non? Sí, esta era unha proposta electoral do Bloque Nacionalista Galego que agora xa é unha proposta do Goberno Municipal. Nos trasladámola ao seo do Goberno, tomamos o acordo ca Consellería de Urbanismo de levala para adiante e neste caso por determinadas cuestións que a xestión directa desto que se levara dende a propia tenencia da alcaldía e desde infraestructuras. Ben, é un proxecto moi ambicioso para o Couto, para a cidade, 53 millóns de euros que en época de crise e en época de medre do desemprego creemos que é unha excepción moi importante para a cidade e que ten unhas características moi definidas que podemos agora debullar. Despois desa primeira reunión con Enrique Novo, a queda pendiente a reunión co presidente da Deputación, as primeiras impresións cales son? Eu, de verdade, fora das polémicas que están surdindo a nivel medios de comunicación, eu teño unha moi seria esperanza de que cheguemos a un acordo, non? En estes momentos, parece ser que a diferencia fundamental, eu non quero polemizar co pasado, o proxecto do Partido Popular, eu dixenlle, transmitinlle a eles, non? Ten xa 7 anos, está superado pola propia invalidación do plan general, polos propios cambios de goberno, e eu creo que neste novo contexto que debemos facer, poñernos de acordo. Parece ser que hai unha diferencia, que é onde ubicar o traslado do estadio de fútbol, non? Bueno, en principio falábase de Seixalbo. Nós non temos ningún problema con que sexa Seixalbo, non é que estemos empecinados, teñamos teimudez con que sexa no Cumial, non? E por amolar a ninguén. Simplemente é que desde aquel momento hai 3 zonas de actuación prioritaria para a Consellería de Vivenda Solo que xestionamos. Bueno, pois desde eu como encargado de vivenda e o Goberno Municipal ca Consellería de Vivenda Solo. E un deles é precisamente esta parte de Seixalbo. Temos 3 áreas sectoriais que executarán 3.000 vivendas públicas nos vindeiros 5 anos. Entón, a zona de Seixalbo xa temos unha adicación, e unha boa adicación. E temos no Cumial un área que todo o mundo que coñeza sabe que ali hai 157.000 metros cuadrados dun espacio que utilizaba o exército que se abandonou, pois creo recordar, hai 15 anos, eu non fixen ali a mili, pero teño compañeros que fixeron a mili ali, non? E está totalmente abandonado e que non sepamos non ten un uso definido. Eu o que quero, e así lle plantexarei ao presidente da Diputación, e confío na súa capacidade para entender os intereses dos ourensáns, e dicir, bueno, se temos isto aquí, por que non o utilizamos, non? Acabase o noso tempo, coñecemos en máis profundidade o proxecto, seguiremos pendiente dese traslado do campo de fútbol. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Moitas gracias a vos. A todos vostedes, moitísimas gracias tamén por estar aí ao outro lado.